No ano 1858, Rosalía de Castro escribiu Lieders. En Lieders escribiu: «Libre es mi corazón, libre mi alma y libre mi pensamiento, que se alza hasta el cielo y desciende hasta la tierra, soberbio como el luzbel y dulce como unha esperanza». Eu sempre pensei que isto, máis aló de que Lieders se considera incluso como o primeiro manifesto público feminista de España, que podemos, ademais sabemos que Rosalía de Castro tivo acceso a lecturas sobre os movementos sufraxistas en Francia, e daquela sí que se pode falar xa dun pensamento feminista, no sentido de que o movemento estaba aí e ela tivo acceso. Pero iso, en concreto, a min paréceme moito máis grande ca o feito de ser feminista. E lémbrame moito a idea de Hannah Arendt de pensarse en varandas, non? Libre é o meu pensamento. E gústame moito de soberbio como el luzbel, porque un pensamento revolucionario, para min, ten que ter un punto de soberbia. Como sostés ti un pensamento propio, a túa crenza, se non é desde un punto un pouco soberbio no que dis, non, é o que eu penso e punto. Compároa nese sentido co pensarse en varandas de Hannah Arendt, que me gusta a min moito, e a veces falas de Hannah Arendt e alguén di: «No, pero é que ela non ía por aí». Pero ela o primeiro que me dixo a min, Hannah Arendt, a min e a calquera, é que non lle poña varandas ao meu pensamento. Logo, se eu leo a Hannah Arendt, aínda de todo o que ela dixo, case é honrar a súa memoria, saírme do que ela dixo, buscar eu, non? Hannah Arendt, nun momento, deixa o seu traballo na universidade desde ese punto de preciso pensarse en varandas. Ela dixo que aquel traballo quitáballe a ela, non? Restáballe o seu tempo de pensar. Ese tempo, que son para min as cousas que eu collo de Arendt e fago miñas e digo, penso en varandas e, sobre todo, paro e penso para atoparme ca miña conciencia. É como se ela deixase así un legado principal, non? Que ti incorpores á túa vida, para min sería isto. E levo moito tempo pensando na vida actual. Eu que sí que estou sempre ca miña conciencia parada incluso. Parada quere dicir que eu fun abandonando todo aquilo que tiña varandas, por exemplo, os activismos. Eu non quero pertencer a nada que di que busca o ben común, pero que cada vez que cuestiono algo, non, é así. Aquí somos activistas do que sexa, é así, non hai... Paréceme que me quita diso que para min é principal, que é pensar. Hannah Arendt dicía que pensar non é un luxo. Pensar é básico no ser humano para vivir en sociedade. Non é un luxo poder parar e pensar. Se botamos de contas que temos que traballar
e que iso xa nos resta ese tempo de parar e pensar. A veces o traballo, eu cando decido deixar o tipo de traballos que facía, tamén fixen o meu momento, vou facer a miña frase, e dixena así: se teño que venderme ao capitalismo, voulle vender o lombo e non a mente. Pois, por exemplo, a min o traballo sí que me quitaba esa posibilidade de parar, pensar e atoparme ca miña conciencia. Mais aló do traballo, eu comezo a ver, a veces na rede ves non sei cantos activismos, unha asemblea, un imos facer, unha mobilización. Hai como unha productividade que se supón que cuestiona o establecido e todo aí, e digo, pero en que momento? Pero realmente paramos e pensamos como facer isto, como mudar o mundo, non? Cando penso nos movementos galeguistas, que eu descólgome de todo iso, pero totalmente, e penso que Rosalía nos deixou esta frase tan potente, e penso en como a romantizamos, e non nos quedamos con algo tan brutal coma pensar libre. Un pensamento soberbio coma o Luzbel e doce coma unha esperanza. E paréceme, se eu quixese facer desto que chaman galeguismo, non? Eu diría, necesitamos ese punto de soberbia e tamén esa dozura. Pero a veces vexo coma non hai nin soberbia nin dozura. Hai algo que lle leva a contraria a todo isto, e que dixo Hannah Arendt tamén. Hai só unha ansia de figurar e que se move en validación que é imposible de cuestionar. Por exemplo, no galeguismo, anos de galeguismo, é como que cada cousa que se fixo colocou unha varanda ao noso pensamento. E xa non é libre. Xa non sube ao ceo e baixa á terra soberbio. É importante parar, pensar. Pensar sen varandas e atoparte ca túa conciencia. Se sube ao ceo e baixa á terra, como dixo Rosalía, logo non hai varandas.